Bergantiños. Ia perdendo 0-2 no minuto 75 contra o Polvorín. Un Polvorín que se adiantou con este gol de Escobar. Tamén está moi ben. Pois outro golazo, sí, señor. É que houbo prelixir esta xornada. O 0-2 vai no marcar Manu Núñez ao pouco de principiar a segunda metade. Con ese lanzamento dende aí. Parecía sen perigo, pero entrou pegadiño ao pau. O Polvorín que pouco a pouco vai sacando resultados, sobre todo nos partidos que xoga fora da casa. E o Bergantiños como empata? Pois non abrir e pechar de ollos. Centra e Kedi, marca Rubén Rivera, minuto 75. E no 76, acción a balón parado que vai a culminar Baleato. A falta que sacaron, un rexeite, Baleato mete a cabeza, empate a 2. E fixadevos o que puido acontecer no 94. Na última xogada do partido, a piques estivo de gañar o Bergantiños. Con esa ocasión clarísima. 2-2 e aí apertas esa pelexa polo primeiro posto. Ao repaso da segunda